que máis me gusta da Eurozone é que xa están as entradas todas vendidas aquí en Carballo, que se está moi ben. Moitas gracias por, en fin, por esa boa acollida xa previa. Eurozone é, como dicía, un pouco a traslación do mundo de Tarantino, o imaginario de Tarantino, trasladado a Europa. En concreto, partimos da película Reservoir Dogs, que é unha película dos mafiosos que cometen un atraco. Trasladamos isto a Europa e tamén entendemos que en Europa hai uns mafiosos que están cometendo un atraco. Mafiosos ten nomes e apelidos e están nos gobernando, e tamén está a Troika, os bancos centrais, Banco FMI, Banco Central Europeo. Nesa mafia hai bastantes. Entón, bueno, por non adiantar moito máis, é un thriller panfleto político sanguinolento que bebe que parte de Tarantino destripa a realidade europea, a Eurozone máis concretamente.